a Quinteo e José Manuel. Porque é unha persoa natural de aquí, porque é unha persoa traballadora. Non fai falta facer ningún máster de ninguna carreira, ninguna cosa do outro mundo para ser un gestor e realmente ser unha persoa que deixe o concello de Teo en un lugar e deixemos dunha vez de salir nos medios de comunicación por temas que non teñen nada que ver, que non nos gustan a nadie, nin teñen nada que ver ca boa imagen que debería de ter Teo.